bos días a todas e a todos. Gracias por estar aquí. Neste día, pois especial para nós, pois sabedes que, o proxecto das Celtas para nós é moi importante. Acabamos de cumprir o noso segundo ano de vida. Agora temos aquí a un novo membro que xa estaba na base, digamos, do que son as Celtas. E agora, pois, vanos axudar a seguir medrando este proxecto, así que nada, deixo vos xa con, David, como ben sabedes, el coñece ben o proxecto, leva dentro, pois, con nós estos anos, e, é unha aposta por el para que siga o proxecto crecendo, así que nada, deixo vos con Humberto, que vos dirá unhas palabras, e despois xa quedades con David. Gracias a todos. Pois, moi bons días. Hoxe, ademais de presentar a David, que despois dunha larga traxectoria, dun arduo camiño sendo pioneiro no fútbol femenino, no Matamá, no Olivo, no Sárdoma, incorporouse en canto xurdiu o proxecto das Celtas, a Casa Celta, e hoxe lle chega a oportunidade de encabezar, de dirixir ese corpo técnico de primeiro equipo. Vimos a presentalo a él, pero a reforzar tamén esa fortaleza que ten o proxecto, co nivel dos técnicos, das xogadoras, Vicky Vázquez, que pasa a encabezar a base como primeira adestradora das Celtas Sporting, Mara Jiménez, Edi, Carmen Sumai, Toni Martínez, un elenco de técnicos que nos axudaron a crecer neses primeiros anos, que demostra a saúde das Celtas, a intención de seguir apostando polo fútbol femenino, por ese crecemento, por esa ambición que ten o proxecto de chegar ao fútbol profesional, de xerar oportunidades, e hoxe, pois, dar a benvida ao que será o máximo responsable do primeiro equipo. David, benvido, moitas grazas. Bos días, grazas a todos. Sinto moi agradecido pola oportunidade que me dá o club. Agradecido a Marián, a Marco, a Sergio, a Humberto, que sempre depositou bastante confianza en min. Grazas polas túas palabras. Agora a traballar, xa teño a cabeza pensando no seguinte. Teño moitas cousas e, sobre todo, importante prepararse ben para a temporada que ven. Hola David, parabéns. Quería preguntarche un pouco, como dicía Humberto, ti levas no proxecto desde o principio, tes aí un pouco de cambios, primeiro adestraches ao filial, logo pasaches a ser segundo adestrador do primeiro equipo, volveches ao filial, e agora este novo reto, pois un pouco como foi toda esta etapa, e como afrontas agora, pois poñerte á fronte do primeiro equipo das Celtas. Grazas polas tuas palabras. Levo 2 anos neste proxecto, fai 2 días falaba con Marián do proxecto en sí, e creo que estamos dando pasos adiantados, estamos facendo un gran traballo. Creo que estive en moitos proxectos, pero nestes 2 anos creo que estamos crecendo moitísimo, estamos conseguindo ascensos, estamos formando xogadoras, que creo que iso é importante. Creo que hai moitas xogadoras que están pegando forte para o día de mañá estar no primeiro equipo. Creo que é importante. E creo que debemos seguir nesa línea, traballando niso, e agora tócame un papel quizáis máis de rendemento neste caso. Xa afrontei outros retos onde o importante non o importante, pero competir obviamente é máis importante, e tamén formar. Estou enfocado un pouco niso e a traballar. Preguntaste tamén, empezaste xa a adestrar esta semana, é certo que a tempada, o que a Liga rematou, entón un pouco como focades estas semanas, non sei se xa pensando no que vai ser o proxecto futuro, ir traballando coas xogadoras, un pouco como están sendo estes primeiros días teus á fronte dos adestramentos. É un pouco atípico, porque cando entra un adestrador, ou entra a principio de temporada, ou a mitad de temporada, sempre hai obxectivos ou hai competición. Cando falei con as xogadoras, transmitín un pouco esa sensación de que a competición vai ser o adestramento. Obviamente, creo que é como a da pretempada, que é importante ir metendo xa contenido que cando cheguen de verán poidan decir, isto recordo. Creo que é importante utilizar pois este tempo para mantelas activas e traballar cousas que podemos poder ver durante os seguintes meses e xa acelerar o traballo.
Moi boas, David. Noraboa polo novo cargo. Te quería preguntar precisamente por iso. Como de complicado é para un adestrador que venda a canteira coller o primeiro equipo sabendo, ademais, que adestrador o primeiro equipo vai coller o teu cargo? Tes dúbidas cando te ofrecen? Unha situación un tanto anómala? Como sentiches? Bueno, grazas polo primeiro. Segundo, bueno, creo que son unha persona bastante ambiciosa, sempre quere o máximo, e obviamente unha noticia que me pon moi contento, e afronto o reto. É o importante como que levo 2 anos aquí e xa coñezo a estrutura, vou ver o equipo cadete, coñezo as rapazas das infantís. Este año adestrei o Celta Sporting, fun ver o primeiro equipo, entón teño un control bastante amplo da toda a estrutura, e creo que eso obviamente dame ferramentas para poder traballar mellor neste caso. David, é unha vantaxe haber sido segundo adestrador con Vicky, coñecer a un bon número das integrantes da plantilla para estes primeiros días de contacto máis diario, pensando xa na pretemporada do ano que ven? Repite a pregunta. Non... Que se é unha vantaxe coñecer xa pois, a estructura, coñecer a un bon número de integrantes da plantilla, porque xa adestraches con elas como segundo entrenador, de cara a estes días, esa pensando na pretemporada do ano que ven? Sí, claro, é unha ventaxa moi importante. E máis, podo dicirche que non sei agora o número, igual 5 ou 6 xogadoras xa adestrei incluso en etapas anteriores, en Sardoma, Matamá. Eso dá moita ventaxa, xa as coñezo. Creo que ao final pois coñecer a xente sempre axúdate a poder logo pautar cousas no adestramento ou na competición, porque xa as coñeces neste caso. Falabas uns intres de formar e competir. O primeiro equipo das Celtas, canto ten que formar en porcentaxe e canto ten que competir? Bueno, penso que a propia formación xa obriga a que ti inspires ou formes as xogadoras para competir. Creo que non podemos olvidar que, obviamente, a formación a veces ten que separarse un pouco desa competición, porque creo que hai certas doses que tes que dar ás xogadoras para que síntanse cómodas para poder aprender certos contenidos, pero non podes olvidar que aquí estás no Celta e teñes que ganar. O importante é tamén que cando entren dentro do campo, sen olvidar todos os contenidos do xogo, teñen que competir e dar o máximo. Eso está claro. David, como adestrador, que acabas de rematar a túa etapa no filial, nas Celtas B, cantas xogadoras do filial do teu equipo crees que poden ascender ao primeiro equipo? Vai ser a base da plantilla do ano que ven? Porque ademais, bueno, as Celtas B foi campeona do seu grupo, entón, bueno, a mellor as distancias non son tan lonxes como se pode esperar entre un primeiro equipo e un filial. A nivel de número, non te podo dicir 5, 6, 7, pero que vas a ver caras das Celtas Sporting, seguro que as vas a ver, porque son xogadoras que están en proceso de formación, que teñen un marxe de mexora moi alto, e as vas a ver seguro. Humberto, quería preguntarte por esta tempada. É verdade que o proxecto das Celtas é moi novo, ten 2 anos de vida, pero estando amparado pola estrutura do Celta, sempre se pide ao mellor un pouquiño máis que outros equipos. Falar de fracaso por non ascender non é a palabra correcta, é moi injusta, pero sí que ao mellor hubo certa decepción por non chegar ata as jornadas finais pensando por ese ascenso. Bueno, realmente chegamos ata penúltima, pensando nesa posibilidad de playoff, que nos quedamos moi cerquiña. Fracaso, dende logo, non o podemos tildar. Creo que o proxecto nace con moitísima forza. Eu recibo todos os días chamadas de xogadoras, de axentes que queren vir. O proxecto das Celtas, inda que estamos todavía en segunda ref, temos unha dimensión nacional. O obxectivo final é chegar ao fútbol profesional. Sabemos o difícil que vai ser ese percorrido, e ademais o queremos facer cunha identidade propia, creando un modelo sostible a nivel económico, que é o gran obxectivo do clube, demostrar que o fútbol feminino pode ser sostible, e ademais cunha identidade canteira. O
o éxito acadado este ano por as Celtas Sporting, arrasando nesa terceira ref con xogadoras novísimas, ter internacionais por España xa no noso segundo ano, ter máis de 30 xogadoras en selección galega, as nosas cadetes, as nosas infantiles a punto de proclamarse tamén de novo como campeonas galegas, creo que se de algo debemos falar é de éxito. Evidentemente nos hubiera gustado estar xogando ahora a final do playoff ou ter esa opción de poder ter ascendido directas. Non puido ser, vamos a seguir intentando, eso dende logo, e unha vez que pasa pois esa, bueno, chamémoslle decepción ou desilusión, porque todos, xogadoras, corpo técnico, directiva, as Celtas ao completo estábamos ilusionados con esa posibilidade, pero dende logo xa cos ánimos renovados para volver a intentalo. Entón podemos falar, ainda que sexa moi cedo, de que o objetivo a próxima tempada é intentar pelexar por ese ascenso. O objetivo final é estar no fútbol profesional. Se logramos un ascenso o próximo ano será fantástico, pero hai que ir día a día. O ano que ven nos enfrentaremos ao Racing de Santander, ao Oviedo, a equipos que teñen moitísima tradición, que destinan moitísimos recursos ao fútbol femenino, vai estar carísimo de novo, e ojalá podamos volver a pelexar por eses obxectivos, pero o fundamental é seguir nese proceso de construcción, creando esa identidade propia, e non nos marcamos como obxectivo decir, no, pois temos que ascender o ano que ven sí ou sí. Queremos ascender, queremos chegar ao fútbol profesional, pero queremos facelo a nosa maneira. David, a mesma pregunta. Vai ser o teu primeiro ano frente do primeiro equipo. Imagínome que te faite ilusión pelexar por ese ascenso e por chegar no futuro fútbol profesional. Humber falou moi ben. Creo que o obxectivo, obviamente, ten que estar na Liga Profesional, na Liga F, pero sempre construindo, dando vos pasos, e sobre todo gustaríame reforzar que o Gallá sea en Liga F, pero coas máximas xogadoras formadas na canteira. Preguntaros un pouco, bueno, os tres o que queira responder, como vai a confección da plantilla da próxima tempada, aparte desa presenza posible de xogadoras que suban do filial, das que estaban este ano no primeiro equipo, non sei se se esperan moitos cambios, máis ben se vai apostar pola continuidade. Bueno, estamos traballando un pouco niso, non estamos tomando decisións, e creo que ao final, cando tomas decisións, tes que sentarte, pensar ben as cousas, entón, ainda estamos traballando niso, vai. Tamén estes adestramentos que dicíamos atípicos, supoño que tamén van un pouco enfocados a iso, ainda que ti xa coñeces perfectamente as xogadoras, non? Sí, obviamente, sí que é verdade que ao final isto é un proceso que empezou en xullo, agosto, ata a hora que acaba en maio. Creo que hai que tamén ter en conta todo o que fixeron as xogadoras durante a temporada, pero este mes, obviamente, eu estou dentro do adestramento e podo ver máis cousas que antes vía desde fora, que non cousas que igual non podía ver neste caso. Tamén quería preguntaros por esas malas novas en forma de lesións, que, bueno, foron a de Paula González, tamén Lara aquí presente, que tivo que volver pasar por quirófano, un pouco, pois, como é a situación delas, e tamén Celia Fontecha, non sei que ten, que pasou moitos partidos sen xogar na recta final da tempada. Celia está casi a punto, posiblemente non vai a participar en maio, pero estará lista para a pretempada. Pau, bueno, é unha mala noticia. Creo que o importante non é centrarse na mala noticia, senón estar no día a día con ela e acompañala. Creo que é complicado ter unha lesión de larga duración e un mes ou 2 meses despois volver a ter a mesma lesión, pero creo que o importante é acompañala, estaremos arropándoa e esperemos que Lara dentro de pouco volta a xogar. Estamos moi ilusionados con iso tamén. Lara ten que ser deses fichajes da nova temporada. Listo? Gracias.